Era unha vez o home. Os vikingos. Cando o Imperio Carolinxio se desgregou, as invasións cobraron pulo. Polo sur, os sarracenos conquistaron Creta, Sicilia, a Toscana, Roma e a Provenza, onde estableceron unha cabeza de ponte preto de Saint-Tropez. Polas estepas asiáticas cruzando as chairas do Danubio, os maxares chegaron ata Lombardía, Venecia, Baviera, Borgoña, a Provenza e Roma. Baixando desde o norte, os vikingos ou normandos apareceron nas costas de Europa a principios do século IX. Sí, xo sei, hai que ir a modo. Só estamos no ano 790. Vamos ver antes no seu propio ambiente eses guerreiros tan feros reis do mar. As súas actividades parecen máis ben pacíficas. O noso amigo o gordo é un trao, é dicir, un servo. Pedro é un bondi, ou o que é o mesmo, un home libre que leva a espada. Agora disponse a axudarlle ao seu home de confianza. Emprega isto. Boa idea. Aí ven o Jarl, ou sexa, o xefe. Xa vou! Sempre seguido polo seu fiel homiño. Que fan eses aí? Que pasa? As mulleres non poden rirse do seu amo. Toma, hache facer ben. Ti, esclavo, ven aquí. Por que ris? Tranquilo, é o meu home de confianza. Cuidado, xefe! Ai! Ai, ai, ai! Flor é unha muller casada. Así o indica ese pano que lle cobre o cabelo. E a cadeiña do pescozo da que colgan chaves e tesoiras significa que é a Jusfreia, ou sexa, a ama. Ben, Que? isto xa está. Pódese. Pasade. Oh, o meu peixe. Que zoupón és. Vaya, iso está mellor. Toma. Para que aprendas. Isto ten unha solución. Oh, eu? Vaya. Veña, Flor, a monogamia aínda non se inventou. Ten un pouco de paciencia. Algas cocidas. É todo o que me queda. Xa verás, imos pescar 2 baleas así de grandes. Dasnos un pouco de cervexa? Aquí tedes. Non, ti non, cando teñas 14 anos.
Pola mañá, ao outro lado da estacada que protexe a aldea, apareceron dous nenos que acababan de nacer. Como pesa? ¡Xa está! A auga! Baixo as ordes do iar, todos os homes saen a pescar as roaces. As mulleres e os fillos, lexítimos ou non, vanos despedir. Flor prepara o pan de cortiza de bidueiro, signo dos tempos de penuria. Ois, e se imos buscar plumas de pato, É unha boa idea. Vamos. Espera. Os ladróns sempre reciben o seu castigo. Un momento, rapaces. Tomade. Oe, ti, un pouco máis de cuidado, queres? Deixa de abanear dese xeito que vas conseguir que afundamos. Cuidado, que imos a pique. Achicade rápido! Achicade rápido! Ei, gordo, ven aquí a chicar a auga. Xa vou, xa vou, xa vou. Arroaces! Arroaces! Hai moitos! Fíxese, xefe, fíxese! Ben, é formidable. Hai que illar un deles. Arroaza estribor, ven dereito cara a nós. Mira os nosos barcos, parece que pescan. ¡Oi! ¡Pedriño! ¿Onde estás? ¡Pedriño! ¿Onde estás? ¡Pedriño! Por ser fillo do xefe, teño dereito a unha cesta de plumas. Dama! Non! Xa está! Está varado! Vitoria! Xa é noso! Mire o que fai, xefe! Oi! Ai, non rompeu nada! Os barcos afástanse e sobre a area só queda o esqueleto do animal que acaban de despezar. A pesca foi frutífera e os homes emprenden o regreso. Idesmas pagar! Idesvos acordar de min! ¡Ya estamos aquí! ¡Ya chegamos! ¡Hola! A gran festa do solsticio de verán vai empezar. O mestre, o sabio, dá o sinal e diríxese cara ao altar dos deuses. Thor, franqueado por Odín e por Frico. Axe onlládevos.
Acepta este sangue, ó Deus, para calmar a túa cólera. Hidromel ou cervexa? A ver... Vou probar se está boa. Oh! E isto que é? Oi, cervexa forte. Oh! A ver, vou probar isto. Ai, as mulleres, pero que ten esta bebida? Nunca probara nada igual. Preto de nós está a mesa dos homes. Ao fondo a das mulleres e entre as dúas a dos nenos dispostas para a festa. Aí chegan os homes. Que? Vamos facerlle unha broma. Bebede na gran festa do solsticio de verán. Polos deuses que me son favorables. Que pasou, xefe? Foron o fillo de Pedro e o fillo do gordo. Agora van ver eses pillamans. Primeiro métense co meu fillo e agora comigo, co seu xefe. Vou vos demostrar quen manda aquí. Merecedes un castigo. Vide aquí. Un momento. Esperade. Segundo a lei imponse o desafío. Como é costume, os adversarios deben baterse baixo o Yggdrasil, a grande árbore que representa o mundo. A distancia será de 15 pasos. Ben. Aí vai. Agora o meu sinal. Atención. Unha. Non vale, non vale. Hai que respetar as regras. Veña, veña, pasamos á proba seguinte. Alto. Toma, para ti. Lanza. Agora ti. Traego. Lanza. A que estás esperando? Pero que faz? Non te achegues máis. Isto pasa da raya. Oh, é increíble. Gañei. Ei, solta iso. O voso xefe faltou ao honor vikingo. Desterrado. Sí, o xefe non respetou a lei dos vikingos. Que marche. Xa oiches, expulsámoste. Es un proscrito. Fora da aldea e non volvas nunca máis. Veña, fora, fora. Nunca máis por aquí. Ai, que alivio. Os vikingos non só se alimentaban de grandes presas, por iso unha mañá o mestre e os seus pequenos amigos... Rapaces, dadesvos de conta como saltan eses salmóns. Teño unha idea. Probade con isto. De acordo. Un momento. E se fixésemos como os salmóns, entón quizáis poderíamos remontar. Naturalmente, por que non? Sí, hai que estudar isto. Encontreino. Eureka! Sí, encontreino. Vai ser estupendo. Hai que facer como os salmóns. Claro, saltar o obstáculo. Calade, escoitado o que di o mestre. ¡Alto! Aquí hai rochas, temos que desembarcar. Poñed os troncos debaixo da barca. Empuxade forte. Vamos, adiante, así. Iso é, seguide.
Que pasa? Que están facendo agora? Xefe, veña pronto. Mire o que fan eses. Vide todos. É increíble, mire. A idea é boa. Con ese procedimento, utilizando barcas lixeiras, poderíamos atacar as aldeas do altiplano, non credes? Xefe! Os bandidos asaltan as aldeas. Que facemos? Que estás dicindo? Imoslles dar un escarmento. Temos que vingarnos deles, xefe. Son moitos. Polo mar de noite. ¡O ataque! ¡Vamos! ¡Ahora vas ver! Padre! Xunto ao xefe morto puxeron as súas armas, os seus escudos, o seu cofre e os víveres que vai necesitar para a gran viaxe. O seu fillo maior ten o privilexio de acender a pira. Non hai tristeza neste rito, posto que Odín, deus dos guerreiros, acolle xunta a elos valentes mortos con honor. Vinganzas e máis vinganzas, ataques e saqueos multiplicáronse sometendo o país a lume e sangue. Amigos, abonda de pillaxe entre as aldeas nórdicas. Temos que unirnos, construir grandes barcos e ir polo mundo na busca de alimentos, mulleres, riquezas e escravos. Vamos. Este non está mal. Agora que o penso, quizáis poderíamos... Ei, a onde vas? Estamos no 792, non no 1492. Ah, claro. 16 cadernas a cada lado unidas á quilla e á regala. Basta, réndame! Os barcos están dispostos. Só vos falta escoller un xefe entre eses candidatos para que mande a primeira expedición. Que dicides? ¡No! Este é o voso xefe. Prestadelle xuramento. Agora. ¡Viva o noso xefe! ¡Viva o noso xefe! Pode valer. Que, Pedriño? Vai todo ben? Sí, pero facíame falta pelo de vaca. Aquí tes. Grazas. Sí, está todo de acordo cos planos. 70 pés e medio de eslora, 16 pés de manga, 7 pés de puntal e 3 pés de calado.
as chumaceiras a 3 pés de distancia, de acordo coa longitude dos remos, que son 13 pés e medio. E as defensas parecen sólidas. Xa podemos botalo. Traed os cabalos para embarcalos. Alto, non sigades. Isto non vai en absoluto. E se intentásemos... Non, o coitado animal tería vertixe e así é perigoso. É así co impulso, pero se cae de lado... Xa está, esa é a solución. Vide, amigos, traed outra vez o cabalo. Escorado o barco e o animal subirá só. E onde atopo eu que falta? Cada barco levaba 2.500 kilos de víveres, 400 kilos de armas e 40 homes. Os cofres persoais servían de asento para remar. E nada de lume a bordo, a comida crúa. O meu último invento. Eu chamo de astrolabio, a che permitir manter o rumbo. Ben, podemos partir. Queres vir connosco? Xa és todo un home. Adeus! Moita sorte! Temos que dirixirnos directamente cara a saída do fiorde. Non é fácil utilizar o invento novo do mestre con esta bruma. E por iso o xefe decide soltar os corvos. Se non regresan é que a terra non está lonxe. Terra a vista! Ano 793, Farne, unha illa da costa de Northumbria, ao norte de Inglaterra, foi a primeira conquista vikinga fora de Escandinavia. Goza do teu sepulcro, di unha inscripción sobre a pedra. Agora toca a ti sair a probar fortuna, irmanciño. Boa viaxe e moita sorte. Adeus! Moita sorte! No ano 830, os vikingos dirixíronse cara a Irlanda. Turgesius, caudillo vikingo, emprendeu no ano 839 a conquista do Ulster e proclamouse rei. No ano 840, os vikingos invadiron os Países Baixos. Os daneses remontaron o Sena ata Rouen. No ano 843, en Nantes, festexaban o día de San Xoán. No ano 844, os vikingos remontaron o Garona ata Toulouse e chegaron ata España. No 845, 190 naves subiron polo Sena. París foi asolada. No 850, o Tames e o Sena outra vez. O Loira, París en chamas. No ano 859, ao mando de 62 navíos, Hastings saiu pola desembocadura do Sena. Dirixiuse a España, pasou Gibraltar, venceu os mouros en Marrocos, saqueou Murcia, as Baleares, o Rosellón, a Camarga, despois foi a Italia. Pisa, Luca. O amparo das súas murallas Luca resistiu. Así nunca tomaremos a cidade. Ocórreseme unha cousa. Imos ocultar as armas. O noso venerado xefe, o nobre Hastings, morreu no combate. O seu derradeiro desexo foi ser enterrado e ceder os seus bens á igrexa. Acepto. ¡Ataques en cuartel! A súa vez, Roma foi incendiada. No 862, Hastings regresou triunfal á súa base no Val de Otí, onde se exhibiron os seus prisioneiros de guerra. Nese mesmo ano, os vikingos navegaron polos ríos rusos, Volkhov, Volga. Rurik fundou o estado de Kiev, o primeiro estado ruso. Os varegos chegaron a Constantinopla.
No 870 os daneses conquistaron a Inglaterra do Leste. No 874 Haroldo, o dos fermosos cabelos, unificou Noruega. Tamén fundaron Reykjavik, en Islandia. No 880 foi a invasión de Francia, de Bélxica, de Alemanha. As naves vikingas espallaron o terror no Sena, no Somme, no Escalda, no Mosa, no Rin. No 885, ante París cercada, estendíanse 700 naves ao longo de máis de 3 kilómetros polo Sena. Imos incendiar a cidade. ¡Ah! ¡Ai! O rei Carlos o Gordo ofreceulle 700 libras de prata para que se retirasen. No 911, Carlos o Simple cedeulle Normandía xa poboada de cabeciñas louras ao caudillo Normando Rolón. Rolón prestoulle ao rei xuramento de fidelidade. No 982, Érico Roibo desembarcou en Grenlandia. Outras expedicións alcanzaron incluso Terra Nova, no continente americano. No 1028, Canuto Grande reinaba en Dinamarca, Noruega e Inglaterra. 1059, Guiscardo era duque de Apulia e de Calabria. 1061, conquistou Sicilia aos árabes. Os normandos alcanzaron Constantinopla polos Balcáns. 1066, Guillerme de Normandía desembarcou en Inglaterra para conquistar o trono. O rei Haroldo saiu ao encontro e librouse a batalla de Hastings. Guillerme foi rei de Inglaterra. Guerreiros, pero tamén comerciantes e colonizadores, os vikingos alcanzaron e ensancharon os límites do mundo coñecido. As súas rutas non sempre estiveron marcadas pola crueldade. No 1096, o que fora furor normando pagán combateu nas cruzadas na primeira fila da cristiandade.